Esteiro disfrutou das súas carrilanas nas que Anxo Gómez e Anxo Caamaño foron os gañadores. Máis de 40 carrilanas participaron no Grand Prix que regresou despois dun ano en branco. Fin de semana de moito movemento na comarca e Esteiro foi un dos puntos de máis actividade. A Vila Murada encheuse estes días para desfrutar dunha nova edición das súas carrilanas, unhas datas moi agardadas despois da ausencia da festa o pasado 2025. Estaba todo preparado para a cita, que se viviu por 36ª vez e onte, domingo, foi o Gran Prix de Carrilanas. Bueno, estamos de volta, eso é o mellor, sí, eso non cabe duda. Eu penso que agora vai haber unha progresión e que estamos avanzando. Non foron 2 anos parados, foron 2 anos facendo cousas e mellorando e pensando en que se pode facer e que non, e a verdade que sí, estamos moi contentos e penso que imos mellorar e que isto ven agora xa para quedarse. E destacou a gran acollida que tiveron as carrilanas no seu regreso. É impresionante a resposta da xente, como despois dun ano parado, como a xente, as ganas que tiña das carrilanas, como sinten as carrilanas, creo que estuveste nos festivales, todo cheo de xente, completaron os aforos, realmente ahora este pueblo Esteiro que xa queda pequeno para albergar este evento tan grande e tan importante aquí na contorna. Como soe ser habitual, houbo diferentes categorías, tamén para os máis pequenos, e o Enxeño foi protagonista. O descenso das carrilanas rápidas foi o máis agardado e nesta ocasión o equipo que obtivo o mellor tempo foi o formado por Anxo Gómez e Anxo Caamaño. Confirmaron a súa condición de favoritos cruzando primeiro esa liña de meta para facerse co seu cuarto Gran Prix de Carrilanas, por diante de Rafael Lueiro e Pablo Pereira, mentres que Antonio Paz e Miguel Garrido completaron o podio. Hai futuro e os máis novos deron un gran espectáculo. Pablo Molinos foi o vencedor na categoría infantil, segundo quedou José Javier Lago e terceiro Xavier e Fran Maceiras. A categoría lenta tivo tamén moito seguimento e nivel. Finalmente o seu vencedor foi Xosé Ramón Priegue, seguido de Manuel Socastro. Pecharon o podio Daniel Toba e Santiago Gómez. Un dos participantes no Gran Prix foi o presidente da organización. Bonito, moi bonito, moi ben, estou moi contento, demasiado bonito. Vou cajado, me home. Pero por que o fillo ou por querías igual con calquera? Eu agora xa non estou para isto, me home. Encantan as carrilanas, sempre me gustaron, pero que depois atrás, ainda se fora ao volante, non o volante ainda sabes o que leva nas mans, pero os rapaces con ansia de correr, eu non estou preparado para correr tanto, todo ten unha edade, todo ten unha etapa. Viñamos toda a carreira diante de Antón, de teu fillo, me home. Viñamos Antón e Choliña, e eu e Choliña, competíamos xa de rapaces. Había un pique parece que dos copilotos, en vez de os rapaces iban picados. E colleu aí na calle do Sol, Cholo está máis ágil que a min, empujou como un animal e pasou, non se quedou o rapaz todo amolado por culpa miña. A 36ª edición das Carrilanas de Esteiro foi un novo éxito que rematou coa Estrada do Maio chea de afeccionados, veciños e curiosos.